As gangas do mercado na rúa están a animar os lucenses a sair de compras pola cidade. Descontos de ata o 70% en produtos de todo tipo atraen a curiosos que na mañá deste Benres aproveitaron o bo tempo para facerse con algunha destas oportunidades que ofrecen pola rúa uns 60 comercios locais. Desde prendas, complementos, ata produtos para o fogar e papelería, unha ocasión única para mercar a calidade que ofrece o noso comercio máis próximo os mellores prezos. Atas oito e media dos serán poderemos desfrutar destas compras exclusivas grazas de novo a esta iniciativa impulsada pola Asociación de Autónomas de Lugo e o apoio da Deputación e o Concello. O comercio na Rúa leva xa 17 edicións, con grande éxito dinamizando o consumo local e aumentando o contacto entre comerciantes e clientes.